A Ruta dos Lobos da Fonsagrada celebrou por todo o alto o seu 10º aniversario coa axuda do bo tempo que fixo na xornada deste sábado. O excelente ambiente que reinou durante a proba deportiva deixouse sentir no momento da recollida de dorsais e do resto de material na casa consistorial e xusto antes de partir. As persoas participantes que cubriron o límite de inscripción, 300, concentráronse na Praza do Concello da Fonsagrada, onde se instalou, como é habitual, a saída e meta desta ruta circular. O deputado de Medio Ambiente e alcalde fonsagradino, Carlos López, acudiu a recibilo xunto ao concelleiro de Deportes, Silván Rodríguez, e o resto de membros da organización da cita cicloturística que dende os seus inicios conta coa colaboración da Deputación de Lugo. Os corredores tomaron a saída en calma para percorrer un dos dous itinerarios que elixiron previamente segundo o nivel de dificultade que estaban dispostos a afrontar. Un longo de 50 kilómetros e un desnivel de 1.850 metros positivos e outro curto de 26 kilómetros e 1.000 metros de desnivel. Ambas as dúas variantes transcorreron polas beiras do río Porteliña. Ao cumprir unha década, os organizadores da Ruta dos Lobos, Concello e a Asociación Deportivo Cultural Balompé da Fonsagrada, decidiron recuperar o trazado das primeiras edicións. Así, os ciclistas pasaron pola praia fluvial Pena do Inferno, polo sendeiro Estrada da República e continuaron polas marxes do río Navia. O punto máis baixo do percorrido foi o río de Porcos e dende alí o máis elevado o Alto de Pedras Apañadas. O seu regreso á Fonsagrada foi polo camiño primitivo. Durante a carreira tiveron oportunidade de facelas imprescindibles paradas para repoñer forzas. Logo de gozar das fermosas paraxes da montaña fonsagradina, no interior da Reserva da Biosfera e o Oscos e Terras de Burón, os ciclistas cruzaron a liña de meta co sorriso nas súas facianas.